Nas últimas semanas, os residentes do centro de Ribeira vense obrigados a convivir cunhas desagradables veciñas. A proliferación de ratas nalgunhas rúas como a de Lugo ou Rosalía de Castro motivou as queixas de veciños e comerciantes que alertan do grave problema de saúde que pode chegar a acontecer. Eu vin un día unha grande como un demonio, media amortizada, logo non viva, así media amortizada, pero era bastante jopa. Subindo a costa esa que no centro depois do ayuntamiento para arriba. Un veciño meu xa matou unha, hai varias porque ali tamén na zona hai cans, botanlle de comer jaliñas, entonces acuden aí e non botan ningún produto nos desagües. Hai ratas, sí, hai como conexos, como gatos de grandes. Hai por Ribeira, por aí polo centro, vinas sacaron as fotos e todo. Sí, hai ratas, sí. Hai ratas porque non hai limpieza. Os contenedores pasas por aí e cheiras, eu xa paso por aí xa bajan de devolver. Demanda maior limpeza, especialmente no que respecta ao baleirado de contedores, así como un maior control nas fincas abandonadas onde prolifera a maleza e o lixo. Que fajan algo, porque ratas, por aquí, ese cachillo de monte que hai, botan porquería, e as ratas van a queren comer. Un día vamos a comer a nos polos pés. Antigamente botaban nos acanterillados, botabanlle veneno, pero agora non deben de botar ou reproducironse cantidad. Dende o Concello explican que o incremento da presenza de roedores na rúa débese ao novo marco normativo en materia de control de pragas. Os rodenticidas usados para a derratización, baseados en compostos anticoagulantes, implican que busquen saída ao exterior antes de morrer.